Gracias a todos por ese apoio unánime á candidatura de Ribeira e da Cofradía da Orna. Esperamos de verdade non defraudarvos e que esta volta ás orixes calme na vosa memoria e vos lembrades deste encontro ao menos outros 32 anos. Seguro que a pesar de todos os meus esforzos me esquezo de alguén, de a vosa indulgencia. Os colectivos e asociacións que nos ides acompañar neste encontro e cos que compartimos esta paixón. Benvidos a Ribeira. Gracias por vir. Pense o esforzo que supón non só manter e conservar os nosos barcos en condicións de navegar, sino ademais navegar a Ribeira por terra, mar e incluso por aire como os compañeros da delegación chilena. Gracias de verdade por vir. Esperamos non defraudarvos e cuidades a disfrutar do mellor encontro posible. E como non, a quen debemos de verdade agradecer esta ocasión, os nosos vellos, os nosos pais, avós, homes e mulleres de mar que navegaron, sufriron, viviron e morreron en estes barcos que nós intentamos conservar. Señores, non estaríamos a seguir. Pois isto é o espazo idóneo para que as novas xeracións se sumen ao carro de protexer o patrimonio marítimo galego e tamén que se coñeza cales son as artes ou as embarcacións que usaban os nosos avós no seu día a día. E, sobre todo, poñer en valor a nosa identidade. Non se entendería unha Galiza sen un mar. E, por tanto, creo que temos que poñer en valor esa identidade tan propia que temos e, a pesar de que haxa moitas xeracións que traballan vinculadas directamente ao mar, que podamos sacar orgullo do que somos e de onde vivimos. Vou rematando. Dicirles a todas as persoas que hoxe aquí nos acompañan, dicirles que realizar estes encontros, como decía ao principio, é repuntar, volver ás orixes, aí que é onde saían estes encontros aí de 31 anos. Volverán aos nosos portos e as nosas praias, esas embarcacións tradicionais, verémolas surcar as ondas da ría e tamén veremos como todo un concello se volca por potenciar, por axudar e por seguir remando porque as embarcacións tradicionais tiñan moita vida por diante. Gustaríame rematar dicindo unha cita que dicía Anxo Angueira, que creo que é moi acertada nestes momentos, non? E que veremos, estou seguro, en Ribeira. E Anxo Angueira dicía que unha dá un vento é poesía en movimento. Pois se queremos desfrutar dun momento de poesía e de cultura marítima tradicional, este verán vemos en Ribeira. Pero sí que é verdad que é un placer poder subirnos a este barco todos, porque cada un no seu ámbito, no ámbito económico de todo, supongo, bar, tamén no ámbito cultural, patrimonio cultural, e como non no ámbito da artesanía de Galicia, como digo, no que temos moito traballo por facer. Na invitarvos neste encontro pois, as demostracións que vamos a facer a través da Recari, que son oficios de embarcacións tradicionais e outros obradoiros, así como na feira tradicional na que vai a participar, feira de artesanía, na que van a participar 16 artesáns desta ou de outras disciplinas nas que tan orgullosos están. Non me estendo nada máis, moitísimas gracias a todos, especialmente por participar, que era impulsora desta actividade. De la Deputación da Coruña sabemos ben o valor que ten o noso patrimonio marítimo, non só desde o punto de vista cultural, senón tamén desde o económico, social e mesmo emocional. Por iso, seguimos acompañando este encontro con un apoio claro e decidido. Entendemos que apoiar o patrimonio non é só restaurar pezas ou conservar técnicas, senón tamén dar vida a ese patrimonio, compartirlo, transmitirlo, facelo parte do presente e do futuro. O encontro é un espello dese modelo, combina tradición e innovación, comunidade e apertura, identidade local e vocación internacional. Dende a área de mar de Deputación, seguiremos acompañando este tipo de iniciativas que conectan o mar ca cidadanía, que activan o territorio e que fortalecen o tejido asociativo e económico deseñado á cultura mariñeira. Porque o sector do mar non é só un motor económico, tamén é un xeito de vivir, unha forma de ser, unha fonte de coñecemento e unha reserva de futuro. Por tanto, é moi importante transmitir o moito bo que se fai, que facedes, e tamén ao mesmo tempo mostrar a capacidade e a potencia que ten
este macroámbito como ámbito socioeconómico, como ámbito obviamente de atracción turística, e despois a parte que a mí non me toca máis como distorsión de cultura, como representa a Consello de Cultura, toda a parte dese patrimonio material e inmaterial, como comentaba agora Pablo, que está na raíz da cultura marítima. Unha cultura, efectivamente, como se comentaba, que forma parte da nosa identidade, do noso ser. Non hai, ao menos, unha gran parte de Galicia, a marítima, a fluvial, e depois un pouco en xeral, obviamente, está no medio. Tamén non se pode entender Galicia sen, obviamente, sin máis, sobre todo, unha línea, un ámbito marítimo vivísimo, que nos achega muitísimos recursos e muitísima identidade, como digo, viva, non posibilitada, non musealizada, senón que está plenamente viva e, como digo, pues, con eses formatos de transformación e de cambio que vemos en todos os ámbitos da sociedade galega, española e en toda a sociedade. Renovar o noso compromiso nesta ocasión, que se realizará desde Ribeira, terra de tradición mariñeira e unha gran riqueza patrimonial. Toda unha reivindicación do pasado, toda unha reivindicación tamén do que somos o presente e unha clara visión do futuro. Un futuro no que serán as novas generacións as que lles transmitan aos que virán que o mar é o noso símbolo de identidade e o verter do noso ser, o cal, sobre todo na Lagoa, por haber chegado hasta aquí, ahora queda máis difícil que materializar o encontro, que salga todo, vaya a salir todo estupendamente, estou segura de que será todo un éxito e que eses días todos nos veremos en Ribeira para ver o éxito do evento. Nada máis, enhoraboa por haber consolidado e por haber convertido a este evento en un evento que, bueno, que cada 2 anos creo que nos vai a reunir a todos, pues este ano, que durante, pues, esperemos que 17 ou a 40 edicións máis. Nada, enhoraboa e moitas gracias a todos. O encontro volve nesta nova singladura como procurando un descanso, un acougo materno, o retorno ao porto de partida. Acougo por reunirnos na serenidade e amplitude do gran mar interior de Galicia, como é a Ría da Rousa, e materno por ser Ribeira o lugar onde todo comezou. A frota tradicional galega, na súa 17ª edición, pon rumbo aos orixes. A comezos dos anos 90, producíronse varias circunstancias afortunadas que abriron camiño ao que representa 3 décadas despois o movimento galego en prol da nosa cultura marítima e fluvial. Unha delas foi o achado dos restos dunha lancha xeiteira no areal de Caldebarcos, barcos que foran orgullo das comunidades mariñeiras das nosas rías e que na altura ficaran desaparecidos. Aquela tipoloxía recuperouse felizmente na Escola Aixoda de Marín e hoxe as velas das xeiteiras volven a lucir impoñentes entre nós. Xunto a este, déronse outros factores, como foi o recoñecemento do valor das embarcacións tradicionais, elementos nos que se visibiliza a esencia mariñeira dun país, cunha fonda componente antropolóxica, etnográfica, cultural e tamén económica. Aí estiveron nomes, algúns deles aquí presentes, que percibiron con toda claridade a importancia de traballar de forma decidida na salvagarda deste patrimonio único. A isto sumouse a produción de diversos estudos, proxectos e ensaios sobre a construción naval en madeira, sobre a diversidade tipolóxica, características e usos dos barcos e demais aspectos relacionados coa contorna humana que rodea cada un deses artefactos. O caldo primisenio completouse coa confluencia de 5 asociacións que conformaron os alicerces do que en breve se convertiría na Federación Galega pola Cultura Marítima. Unha federación que, registrada oficialmente en 1994, e engadido poucos anos despois o apelido fluvial,
foi concebida durante aquel primeiro encontro de marcacións tradicionais de Galicia celebrado en Ribeira un ano antes. Con estes antecedentes, o encontro volve tras outras 15 edicións ao seo materno, ao lugar onde naceu. É, polo tanto, un bon momento para mirar a popa e a proa. Toca reflexionar sobre o que fomos e o que somos e pensar no rumbo que queremos trazar no futuro. Por popa, imos deixando, sobre todo, unha longa estela de traballo e de ilusión. Tamén éxitos e algúns fracasos. Galicia é reconhecida no mundo por conservar unha cultura propia, rica e diversa, a vez que proxectada a todos os mares e a todos os continentes. Mostra esta singularidade e un interés despertado en moitas persoas que cunha profunda visión etnográfica deron pé a obras señeiras nas que o noso país foi protagonista. Como exemplos disto, podemos falar de Matilda Anderson, que retratou un país de mulleres afoutas en diálogo armónico cun medio natural vivo e exixente. De Dorothée Schubart, que impresionada pola súa riqueza recolleu xunto con Antón Santamarina un dos máis importantes catálogos da música de transmisión popular que existen no mundo, ou do propio Staffan Norlin, que recoñeceu a importancia dos pequenos barcos dos pobres, como eses obxetos que representan de xeito singular a inseparabilidade de Galicia co mar. Un mar que, en palabras de Ivonne Batista, outra das grandes coñecedoras e admiradoras da nosa cultura, permite que o noso territorio humano sexa moito máis extenso que o que ven delimitado polas fronteiras físicas. 4 nomes estranxeiros que podemos considerar galegos en toda regla e que contribuíron de maneira decisiva a poñer esta fisterra continental no centro do mar en un dos cumes culturais de Europa. Tamén no centro deste xeito de facer e de pensar é onde toma corpo o encontro. Porto Franco, onde arriban sensibilidades e achegas de diferentes procedencias para crear un proxecto común e inclusivo, desde os barcos galegos e portugueses ao Cantábrico e o Mediterráneo, desde os países irmáns de Irlanda e Bretaña ás augas do Pacífico chileno, desde as entidades e asociacións de base ás institucións, desde o tecido social ao económico ou desde o mundo da cultura popular ao da academia. Un encontro que vai superando etapas e dificultades e que se vai adaptando necesariamente aos novos tempos e desafíos, pero que non abandona a súa filosofía fundacional, a de ser un proxecto colaborativo, compartido, integrador e sumativo. Unha forma de facer que permite multiplicar recursos e obter uns resultados alén dos que se poderían esperar dos fríos números das contas de ingresos e gastos. E se en popa deixamos traballo e ilusión, o que nos queda na proa é máis traballo e máis ilusión, no empeño de seguir concitando esforzos e apoios desde diversos ámbitos e con variadas perspectivas. Entre os esforzos cabe salientar a multitud de proxectos nacidos ao longo do tempo e que temos obriga de materializar, coa ilusión de que poidan verse finalmente superados algúns dos vellos obstáculos que aínda ameazan os colectivos e entidades que traballamos de maneira cooperativa pola cultura marítima e fluvial galega. Falamos, como non, da necesidade de dotar a frota tradicional dos espazos portuarios que garantan a súa salvagarda e a súa actividade social, as chamadas mariñas tradicionais. De establecer unha normativa de navegación adaptada ás circunstancias especiais das embarcacións tradicionais que permita a estes barcos operar en condicións de plena seguridade legal. De favorecer a construción en madeira como actividade económica con futuro e de baixo impacto ambiental, potenciando unha explotación forestal de alto valor engadido e respetuosa co medio. Ou da preservación dos oficios tradicionais, como a carpintería de Ribeira, favorecendo a renovación xeracional e o recoñecemento profesional a través dunha formación profesional regrada. Son metas longamente debatidas e agardadas que atoparon recentemente
un importante pulo a través do Plan da Cultura Marítima de Galicia. Un documento impulsado pola Consellería do Mar e participado por moi diversas instancias, desde o mundo académico ao profesional ou ao da acción social e cultural, no que aquelas necesidades, transformadas xa en obxectivos e estrategias, atopan un encaixe perfecto. Só falta poñer en práctica de xeito decidido aquilo que queremos e no que queremos, e que pasa por activar as medidas precisas e os recursos conducentes ao logro dos obxectivos marcados. Neste camiño, cada novo encontro é unha recalada na que, como tamén facían os nosos vellos camiñeiros, partillamos diante dunha cunca de viño as impresións sobre como foi a faena ou sobre a faciana do ceo nos días que virán. Así, entre todos os portos, Ribeira convértese nesta ocasión coa celebración do 17º Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia, co retorno ás orixes, no lugar onde todas as tripulacións que navegamos no gran barco da cultura mariñeira desas altas institucións á máis nova das nosas navegantes contribuímos a cazar a escota o xusto para conquistar definitivamente o barlovento que perseguimos. Amigas e amigos, co agradecemento obrigado ás moitas entidades e persoas que colaboran na organización deste novo encontro, e co convite expreso, e non é formalismo, é un convite expreso, a embarcar novamente na gran festa galega da cultura mariñeira, poñemos proa as orixes, poñemos